Que tal? Boas tardes. Tui está hoxe de celebración. A súa catedral cumpre 800 anos. Con este motivo, a vila celebra hoxe unha serie de actos cos que conmemora a destacada data. Veciños e visitantes achegáronse esta mañá para vivir de cerca tan importante aniversario. Pues es un acontecimiento, supone, primero de gratitud, de 800 años de fe en esta diócesis, de la celebración de la cultura y de encuentro con tantas personas que a lo largo de estos años han hecho de la catedral su centro de vida. E hai 25 anos que a UNESCO declarou a Muralla de Lugo Patrimonio Universal da Humanidade. Hoxe pecha a programación con motivo deste aniversario e vaino facer cunha gran gala institucional que ofrecerá unha viaxe visual e sonora pola historia deste monumento que é motivo de orgullo para os lucenses. Hai varias décadas os ríos eran barreiras naturais que só se podían atravesar empregando barcas, por iso a figura dos barqueiros era fundamental. Hoxe falaremos cun deses barqueiros, chámase Xosé e un dos barqueiros que realizaba o traxecto entre Toén e Cenlle, na provincia de Ourense. Coa súa barca transportaba xente, mercadorías e animais, e así o fixo ata comezos dos anos 70. Cando cobrábamos unha peseta por unha persona, por un cabalo, unha vaca ou eso, era o doble. E o carro eran 5 pesetas. A comarca de Ferrolterra saiu esta mañá á rúa para reclamar o seu dereito ao tren. Convocados polo Foro Cidadán polo Ferrocarril, reclaman un tren digno que unos concellos da comarca entre eles e tamén co resto de Galicia. A manifestación empezou na estación ferroviaria e reclama a modernización da infraestrutura e uns servicios millores. Alfredo Sánchez Chacón, máis coñecido como Rambo Galego, foi condenado a 7 anos e 5 meses de prisión como autor dunha serie de delitos cometidos entre finais do 2021 e principios do 2022. Entre os delitos polos que o condenan hai roubos con forza e con violencia en vivendas ou resistencia a un axente da Garda Civil. O tribunal desestimou as alegacións da defensa, que esgrimiu un suposto estado de necesidade e dilacións indebidas. Tras fuxir do cárcere en marzo de 2021, o Rambo Galego botou case 11 meses vivindo agochado polos montes das Fragas do Eume e Ferrolterra, axudado pola súa formación militar e de supervivencia. Un incendio en Calvos de Randín devorou esta noite unha nave agrícola. Sucedeu no lugar de Pintás. Na nave gardaban maquinaria, leña e algúns animais pro consumo doméstico que morreron no incendio. Os bombeiros de Muiños extinguiron o lume pasadas as 2 da mañá. A leña gardada no interior da nave provocou que o lume se volvese virulento por momentos. E susto en Lugo, onte, parte do forxado da primeira planta da Casa da Praza do Campo, que está avalada dende hai máis de 3 anos, desplomouse á última hora da tarde. O edificio atópase en moi mal estado dende hai anos, o que motivou que o Concello ordenase ao propietario que adoptase medidas de seguridade e de conservación. O propietario presentou un proxecto para rehabilitar o inmoble hai un par de anos, pero non cumpría con todas as exixencias normativas, polo que foi desestimado. A veciñanza de Santo André de Xeve, en Pontevedra, manifesta a súa preocupación por un poste da luz que obstaculiza unha das estradas da zona. Está concretamente no lugar de Sobral, onde no mes de abril unha veciña quedou ferida grave despois de bater contra el co seu vehículo. No medio da vía e sen sinalización. Así se atopa un dos postes do tendido eléctrico de Sobral, na parroquia de Xeve. Leva neste estado dende hai 4 anos, cando o propietario da vivenda máis próxima a él remataba as obras do seu inmoble. Foi entón cando o Departamento de Urbanismo do Concello de Pontevedra solicitou o retranqueo do muro da súa propiedade para ampliar a estrada. A reforma levouse a cabo, pero o poste permanece no seu emplazamento orixinal, obstruindo parte da vía. O Concello require que retranquemos o muro que había aquí antes, o antigo muro de pedra, e tivemos que botar para atrás. Que pasa? Como o poste efectivamente quedou onde estaba, quedou no sitio, entón, lo que hai, é un pouco peligroso. Na súa actual posición, os veciños da zona reclaman que o poste supón un perigo para os condutores que pasan pola estrada, especialmente aqueles que non son da parroquia e descoñecen o estado da instalación.
Ademais, lembran que o pasado mes de abril xa se produciu un accidente no tramo cando unha muller de 70 anos que resultou ferida grave estrelouse co poste tras sufrir unha avería na marcha do seu vehículo. Non é solamente daqui da parroquia ni do lugar, é que veñen de afora tamén, pasan coches a todo momento. Por un lado é moi transitado pola iglesia, porque é a ruta da iglesia, e sobre todo vindo de la parte de arriba, pois eso parece que xa te pegas. Sobre todo a los que vienen de allá, afecta mucho, porque si no te das cuenta, lo pillas de frente, porque está justo donde no debe de estar, claro. Cando vas os coches e non estás se non controlas, podes levar o poste por diante, como xa pasou en abril. Froito do incidente, a base da instalación resultou visiblemente danada, outro motivo de preocupación para os residentes que piden a reubicación do poste para evitar accidentes futuros. Facémonos eco agora do chamamento do Refuxio de Animais de Cambados que busca un novo fogar para 2 cabalos. O dono faleceu repentinamente e necesitan que alguén se faga cargo deles. Iso sí, deben cumprir polo menos 2 requisitos: dispoñer dunha leira pechada e adoptar os 2. Este é o SOS lanzado estes días en redes sociais polo Refuxio de Animais de Cambados. Buscan fogar para estes 2 cabalos que quedaron orfos. O dono faleceu repentinamente e as persoas que herdaron os seus bens son maiores e non poden facerse cargo dos animais. Non sabían a quen que facer con eles, a persoa que era ir á finca onde estaban. Entonces a finca van a poñer a venda, pero os cabalos, claro, teñen que sair dai. E xa non é sair, é buscarlle unha vida digna. Requisito imprescindible que exixen para os candidatos é que deben adoptalos os 2 porque levan toda a vida xuntos. Tamén é fundamental que dispoñan dunha finca pechada porque están habituados a vivir en semiliberdade. Vai a adopción conxunta, eso sí, porque viven os 2 conxuntos, levan moito tempo vivindo xuntos e non nos vamos a separar, evidentemente. Os cabalos crean vínculos, son animais de manada, temos que mantela. Están acostumados a estar con xente, estar libres, non sirven para monta, entonces, bueno, pois non sirven estar en establos, entonces, bueno, pois é algo que temos que buscar. Xa recibiron ofrecementos de hípicas e particulares dispostos a acoller os 2 cabalos, pero desde o refuxio apelan á prudencia. Van a analizar cada unha das propostas e valorar que cumplan os requisitos para adoptalos. En caso de non atopar un fogar definitivo, barallan a opción do acollemento temporal porque urxe sacalos da finca onde están. A súa ubicación mantéñena no anonimato para evitar que lles poidan facer dano ou subtraelos. Onde coñecíamos as 4 localidades máis bonitas de España. 2 delas están na provincia de Ourense, son Oseira e Vilanova dos Infantes. Este recoñecemento, outorgado pola Asamblea Nacional da Asociación das Vilas Máis Bonitas, naceu hai 15 anos e pretende promocionar os municipios máis pequenos, sobre todo os rurais. Na puntuación valoran aspectos como a conservación do patrimonio cultural e a contorna natural. Con estas incorporacións, dende o ano que ven, serán 126 as vilas que formen parte desta rede. Tui está de celebración, festexa que a súa catedral fai hoxe nada menos que 800 anos dende que foi consagrada. Seguindo os atos da conmemoración está Andrea Otero. Sí, esta mañá inaugurouse o ano xubilar cunha eucaristía encabezada polo sacerdote, polo arzobispo de Santiago de Compostela. E tamén se abriu o altar das reliquias, que vai permanecer aberto ata mañá, día en que a diócese de Tui Vigo organiza unha xornada sacerdotal, unha programación que, como dicimos, é para conmemorar os 800 anos da Catedral de Tui, unha obra arquitectónica que fusiona barroco, gótico e tamén románico. Es un acontecimiento, supone, primero de gratitud de 800 años de fe en esta diócesis, de la celebración de la cultura y de encuentro con tantas personas que a lo largo de estos años han hecho de la catedral su centro de vida. La Catedral de Tui hace 800 años y esto es un acontecimiento que no sucede todos los días, es algo histórico, entonces tenemos que venir a verlo y estar presentes, claro que sí. Poucas cousas hai en Vigo que fagan 100 anos. Unha delas é o Mercado do Calvario, un dos máis grandes e concorridos da cidade. Construído cando Lavadores aínda era un concello independente, o mercado é un dos referentes do barrio que tamén acolle feiras de arte e concertos. En agosto de 1925 abría as súas portas o Mercado do Calvario e xa non as pechou.
Unha exposición na Rúa Peonil lembra todos os fitos históricos deste carismático barrio. A bisavoa de Laura Fernández Graña e a súa irmá montaron un daqueles primeiros postos en 1925, que logo herdaron a súa avoa e a súa nai. Foron testemuñas de todos os cambios habidos no mercado. El mercado era un mercado que estaba... Eran los portales de hierro, los puestos eran los primeros, yo no recuerdo los de hierro, pero recuerdo los de piedra. Después de piedra pasó a azulejo, a ladrillo azulejo, y luego pasó a esto, a acero inoxidable. Sandra Franco herdou este posto da súa avoa, que aínda segue a vir ao mercado aos seus 91 anos para ver como marcha o negocio. Sí, se pode todos os días. A calidad que vendemos, o produto que ten este mercado, a xente que traballamos nel cada día. Sandra ten produto hiperlocal de Bembrive, pezas exóticas chegadas do outro lado do mundo. A súa clientela, como a da praza en xeral, agradece a calidade e a proximidade. En certas cousas me gusta o mercado, máis que o súper. O pescado, a carne, me gusta o pescado, a fruta tamén, todo. José Manuel García rexenta este posto desde hai 47 anos. Antes tiñan menos competencia. Cambiou. No seu día había un supermercado acá arriba que se chamaban Aladino, había outro, e nós estábamos a tope. Vendíamos máis. Agora está máis vacío porque hai moita competencia. Este mercado é o elemento aglutinador do barrio, celebra mercados da arte e concertos. O objetivo dos seus xestores é durar 100 anos máis. Intentamos, aparte, de alguna maneira que estes 100 anos se podan transformar en outros 100 anos. O sea, é, digamos, a visión global dos comerciantes e poder continuar ca actividade, poder seguir adiante e poder facelo. Son tempos complicados, os mercados sufren, digamos, un gran problema para poder continuar con a súa actividade debido moito pola falta de relevo xeracional. Longa vida ao mercado do Calvario, que soubo manter a súa esenza e crear tamén unha nova identidade propia. Patrimonio inicia os trámites para declarar ben de interese cultural a Ponte de Cruzul en Becerreá. No século XVIII este paso era fundamental na comunicación de Galicia coa Meseta. Con esta medida, o que queren é aumentar a protección sobre esta infraestructura, o seu recoñecemento e a súa conservación. A Ponte de Cruzul en Becerreá, levantada no século XVIII por Carlos III, terá por fin a catalogación de monumento histórico. Era unha bella reclamación local. Sí, que xa levábamos tempo esperando que pasara, así que por algunha noticia boa que hai, hai que celebrala. Pois sí, é unha alegría que promocionen isto e que se arregle un pouco a ponte. A verdade é que sí, porque se leva moitos anos loitando para que isto se faga unha realidade que é bastante importante para o Concello de Becerreá e a súa veciñanza. Foi un viaducto estratégico para a comunicación coa Meseta. Sabemos que es un punto histórico muy importante por ser que posibilitó la comunicación entre dos regiones que antes era moi difícil que estuvieran comunicadas. Home, pois xa veía por onde viña a Nacional 6 hasta non fai moitos anos, e todo o tráfico que quería ir a Madrid ou viña tiña que pasar por aquí. O sea que era unha infraestructura básica. E tamén para a defensa durante a Guerra de Independencia. A ponte foi escenario da batalla onde o pobo lograba frear o avance de Napoleón e convertiuse nun símbolo da rebelión que hoxe aínda se rememora con esta recreación histórica que cada ano se celebra na propia ponte. Aquí pasaron os ingleses e os franceses aquí pegándose a base de ben, bueno, era o xeito que había de entrar e de salir. Que históricamente está comprobado que aquí hubo moito lío, digamos. Pero bueno, ahora é unha festa. Levaban desde o 2009 da man de colectivos como Patrimonio dos Ancares reclamando esta declaración de ben de interese cultural. Muy bonito, está en un entorno realmente magnífico y ahora en otoño es increíble los colores que tiene. Unha declaración que permitirá aumentar a protección, recoñecemento e conservación da infraestructura. Lugo leva celebrando dende o día 12 toda unha serie de actos para conmemorar que hai 25 anos a UNESCO declarou a súa muralla romana Patrimonio da Humanidade. Hoxe remata toda a programación de actos con motivo desta efeméride. Demetrio Morenza.
Si rematará cunha actuación de Fuixan os Ventos e cunha proxección audiovisual que fai un percorrido por esta muralla. 25 anos desa conmemoración, desa declaración como Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Iso quere dicir que a súa importancia histórica, cultural ou natural é de tal envergadura que debe ser cuidada e preservada para as xeracións futuras. Algo que souperon recoñecer da UNESCO e que teñen moi en conta os veciños e as veciñas que tanto loitaron para que fora declarado Patrimonio da Unidade hai agora 25 anos. Arqueólogos, historiadores, arquitectos, políticos e artistas contribuían nas últimas décadas a posta en valor da muralla de Lugo e aínda marcan as directrices pro seu futuro. A Xunta de Galicia aprobou o novo plan de conservación e posta en valor deste monumento que incorpora a sostibilidade como eixo da xestión do patrimonio. El equilibrio entre las plantas que son dañinas y las que no son dañinas, suprimir las que son dañinas mediante procesos sostenibles, por ejemplo de biocidas, que es lo que estamos haciendo ahora, y a eso añadirle la problemática de la fauna. Fauna que no solo son cirios, sino que son murciélagos, que son reptiles. En 25 anos avanzouse na preservación e conservación dun monumento que aínda garda segredos por desvelar. Algún día podamos descubrir algunha desas portas que desapareceron ou que se tapiaron. Unha das cousas que se ganou foi a peonalización de varias zonas da muralla, é dicir, guardar unha zona de respeto que alonxe a circulación de automóviles. A distinción da UNESCO supuxe un aumento do turismo e unha maior apreciación do monumento por parte da veciñanza orgullosa do seu símbolo. Como lucense é un orgullo tela de pé, mantela de pé. É unha cosa moi importante, é unha fonte de ingresos tamén polo turismo. Do bonita que é, do ben cuidada que está, porque realmente é unha hermosura. É unha satisfacción moi grande, non? Unha porque veñen moitos turistas e outra porque fai a cidade moito máis bonita. Alén do valor patrimonial, a UNESCO apreza a integración da muralla na cidade e na vida dos lucenses. É unha maravilla non poder disfrutar desto, non? É algo insólito, non? Que en estes tempos podemos disfrutar da muralla inteira. A min é unha protección perfecta para a cidade e un sitio de paseo envidiable. Tras 2000 anos, a muralla romana segue protexendo a bella cidade que se abre aos visitantes a través das súas 10 portas. Increíble, la verdad, que tantos años después haya monumentos así en pie, es increíble. Lugo me encanta. Yo soy de Venezuela y la muralla es lo más impresionante que he visto de lo que tengo de vida. Por certo, saiban que aparte desa muralla impresionante, Lugo é a cidade galega máis saudable para vivir e a segunda en todo o ámbito estatal. Así destaca unha análise realizada por un servizo médico en liña que destaca da capital luguesa a súa contorna natural propicia para a práctica deportiva. O estudo salienta tamén aspectos como a calidade do aire ou a alimentación. Rodeada dun extraordinario patrimonio natural, Lugo é a urbe galega máis saudable para vivir. Así o indica un estudo publicado por un coñecido servizo médico en liña que sitúa a capital lucense como a segunda cidade do ranking en todo o ámbito estatal, só por detrás de Teruel. Xunto coas zonas fluviais e os parques periurbanos do seu cinto verde, o informe destaca o paseo do Adarve da muralla romana, tamén o aire libre, e maila a existencia dunha nutrida rede de xinasios e de espazos cubertos ideais para a práctica deportiva. Temos a zona do Rato, a zona do Miño, que é onde habitualmente vai correr toda a xente que fai deporte por aquí. Tamén moita xente sube a muralla a correr. O único hándicap, digamos, que temos un pouco é o clima, e o bon que temos é que temos centros como pode ser este ou outros cada vez que van aparecendo máis este estilo, onde se pode facer exercicio a cuberto con profesionales que nos están guiando e ensinándonos como executar correctamente, sobre todo traballos de forza e iso que está cada vez máis demostrado que é o máis importante para a saúde dos cidadáns. O estudo tivo tamén en conta aspectos como a calidade do aire, a longevidade, o acceso sanitario e, por suposto, a alimentación. Neste sentido, destaca a boa proporción de establecementos saudables con respecto aos de comida rápida. Moi pouco procesado,
moi fácil acceso a produtos naturales, xa sexa peixe, verduras, que, bueno, tamén é gracias aos mercados daqui da cidade. Temos bastantes produtos de calidad, a carne creo que é de primerísima, non hai mellor carne que aquí en Galicia, na montaña de Lugo sobre todo, e despois verduras, estamos agora a época de cimos, nabos, que unha verdura excepcional, a verdad. A cidade de Lugo pode presumir de ser, a fin de contas, a única capital provincial que se atopa dentro dunha reserva da biosfera en toda a Península Ibérica. E ademais Lugo é unha das cidades do noso país onde abundan os negocios centenarios. Trátase de locais onde adoitan verse pezas de museo que dan fe da súa antigüidade. A Farmacia Central é un dos negocios máis antigos de Lugo. Leva nada menos que 150 anos no local onde se encontra actualmente, en pleno centro da cidade, pero a botica original era aínda anterior. Entre as súas vidreiras centenarias amósanse pezas da época, como os tarros dos fármacos ou unha caixa registradora. As vidreiras son orixinais dende esa época, o exterior tamén é un edificio protexido que non está catalogado, non se pode tocar. Claro, iso a xente chama a atención porque quedan poucas farmacias xa deste estilo. Outro negocio decimonónico situado no outro extremo da céntrica Rúa San Pedro é a Cordoería dos Maragatos. Tamén atesoura pezas propias do museo, como a caixa forte anterior aos bancos modernos. Ademais de cordeis de cánabo ou de sisal, aquí adquírense artigos difíciles de atopar nas tendas actuais. Entra mucha gente jubilada y que en sus casas y en sus pueblos había siempre un comercio pequeño donde se atendía a la gente del campo. Y claro, al ver las cuerdas y al ver los bastones y al ver los corchos, esto era como lo de mi abuelo. Teñen cousas moi boas, e hai moi poucos sitios como estos. O Café do Centro, na Praza Maior, a Fontanería Vila Gandoi ou a Sombreirería Lara son outros negocios centenarios que seguen abertos ao público no recinto histórico de Lugo. Unha cita clásica, a Feira Cabalar da Estrada, celébrase este domingo despois de ter que ser adiada pola dermatose nodular. Na xornada da mañá estanse celebrando concursos e pola tarde as actividades terán un carácter máis festivo. As limitacións impostas ao movimento de gando desde finais de outubro para previr a chegada da dermatose nodular obrigaron a pospoñer ata este domingo a tradicional Feira Cabalar do San Martiño na Estrada. Sí, normalmente este é o fin de semana siguiente a Pascua. Este ano, por o problema que houve de infección dos cabalos, pois tivemos que retrasalo para este día. O mundo do cabalo está collendo moito auge e si está vendo moita xente nova, sí. Pola mañá levouse a cabo o concurso de morfoloxía e beleza, tanto de animais cruzados como de ponis e de pura raza galega. Fai anos participei, agora xa levaba anos sin participar e este ano é o primeiro, sí. Telo que puntúan que se move un pouco ben, nada, ir a morfología, bueno, o que o juez me mire. Xa pola tarde o ambiente será máis festivo cunha carreira de burros e unha xincana para rematar a feira. Eran o nexo de unión entre unha beira e outra do Miño. Movidas a remo, as barcas transportaban xente, animais e mercadorías entre Toén e Cenlle. Fixérono ata comezos dos 70, unha actividade ligada á historia destas terras que agora quere pôr en valor a Asociación de Amigos do Patrimonio de Toén. Entonces isto todo era un coiñal hasta lá ao fondo. E aquí había un campo grandísimo. Xosé lembra por onde cruzaban o Miño entre Puga e Barbantes, daquela non tiña máis de 60 metros de ancho e un dos últimos barqueiros, unha actividade que comezou a desempeñar o seu avó a finais do século XIX. Quedámonos nós con el e seguimos pasando carros, vacas, cabalos, xente, porque antes todos os pueblos de por aquí había moitísima xente. O meu abuelo cobraba 50 céntimos. E cando collemos nós subímolo a unha peseta. Por un cabalo ou unha vaca ou eso, era o doble. Trasladar un carro dunha beira a outra custaba 5 pesetas e eran preciso 2 persoas. Porque un remaba por diante e outro por trás. Porque tiña un remo por adiante e outro por atrás. No medio era onde iban os carros cojando e todo eso.
Tendo Ourense a Ribadavia non existían pontes, polo que o seu labor era fundamental, unha actividade que aparece documentada xa na zona dende o século IX. O viño todo iba hacia Ribadavia, todo pasaba por aquí, toda esta montaña está chea de viñedos, e todos pasaban nalgún momento polo río, e o barqueiro tiña que pasalo, e cos animais tamén cando iban ás feiras e os compraban, tiñan que leválos e traelos polas barcas, por tanto, tiñan unha importancia capital. Importancia para estas terras e para as súas xentes. O día do San Martiño iban á festa e nós pasamos 2 carros e había un fotógrafo que chamaban o Reza e foi o que nos fixo a foto. Quanto eu remei nestes remos. A comezos dos 70, tras a construción do encoro de Castrelo, deixaron de navegar. Xa nada, non viña nadie. Entonces, dímolo de baixa e si se acabou a historia das barcas. Historia que seguirá a ollar cara ao Miño dende aquí, dende esta beira, para que non se esqueza. Porque cando inauguraron a barca